Procedemos ao sorteo da campaña Mercar Enchantada ten premio da Asociación de Empresarios, unha campaña que se alongará durante toda a semana despois da publicidade no Telenova, xa que son moitos os comercios que donaron agasallos. O venres será o gran sorteo do premio dos 500 euros para Mercar Enchantada. O primer comercio é Boutique Rodiblán. E a gañadora é Ana Blanco Capón. O segundo comercio é Viveiro Río Asma. E o gañador é Raúl Taboada. O terceiro comercio é Clínica Dental Anache. E o gañador é Martín. O siguiente comercio é Comercial Mazba. E a gañadora é Elena Iriz. O seguinte comercio é Ada Enchantada. E a gañadora é Tania Pereira. O seguinte comercio é Tomba para Farmacia. E a gañadora é Elena López. O seguinte comercio é Librería Mago. E o gañador é Juan José Moure. O seguinte comercio é Electrodomésticos Perlada. E o gañador é Mariluz Fernández. O seguinte comercio é Peques. A gañadora é Elvira Valladares. O décimo comercio é Reloxería Ángel. E a gañadora é Carmen Iglesias. O décimo primeiro é Tendo Informática. E o gañador é José Manuel González. O décimo segundo é Café Los Ángeles. E a gañadora é María Fernández. O décimo terceiro é Adapta Soluciones Integrales. E o gañador é Isaac Ferreiro. O décimo catorce, décimo cuarto, é Misturas. E o gañador é José Antonio Fiunte.
O 15º é Análisis Labora Galicia. E a gañadora é María Carril. O 16º é Panadería Xinxán. E a gañadora é Clara. O 17º é Electricidade Javier. E a gañadora é Sonia. Por hoxe rematamos o sorteo. Mañá máis.